preguntas. Bueno, Sofía, non vas entregaches? No, por escrito, respondes. Bueno, sí. Xa, bueno, por eso. Claro, sí. Pareceme perfecto as preguntas que vou a facer e as que vou a repetir. As preguntas non as fago eu, fago as eu, pero trasladame a veciñanza. Entón, non sei. Bueno, a veciñanza pregunta, a veciñanza pode ser de Arcos, Mesego, Toscaña, que pasa cas constantes, día sí e día tamén, roturas da auga. Ben, se a vostedes non lle parece interesante, a veciñanza que está sin auga, día sí e día tamén, pois sí que lle parece interesante. Non é que non me parece interesante. Quedamos en entregar as preguntas por escrito con un mínimo, bueno, xa non, pero polo menos a víspera. O sea, que vostede non ten constancia que temos problemas ca agua? Home, por favor. Bueno, sí, en Arcos na salida xa se arranxou, hai un problema importante na zona de Toscaña, que son traídas de fai 40 anos, que nunca se lle tocaron, e foi crecendo que a urbanización Maneiro e evidentemente hai que meter máis presión. Esa é unha realidade, hai que cambiar toda a auga dende a ponte de Toscaña para arriba. A limpeza dos sumidoiros cando se vai a realizar? Xa se realizou, vamos. Cando se limpiou, estáse realizando, vamos, prácticamente todos os días. Eu digo che porque os vin aquí adiante, diante do Concello, pois limpando, sacando toda a merda. Bueno, diante do Concello, na Praza Maior, o mellor si están limpos, pero as outras rúas tamén se inundan. Estánse facendo de maneira prácticamente todos os días. Ben, a veciñanza tamén se pregunta por que en todas as situacións onde hai contedores non hai todo tipo de contedores de lixo que é susceptible de reciclaxe, porque claro, meter determinado lixo e pasear por todo o carballiño. Aí hai unha lógica, Carballiño. Sofía, evidentemente, pois fai o recorrido hacia a miña casa. Hai unha illa na esquina frente ás ambulancias, hai outra illa ali nos chalés, hai outra illa no instituto. No medio hai contedores soltos, non podes poñer unha illa en cada sitio. Pero están moi alonxados. Despois paso as rúas donde... Sí, pero non, que cumplen unha normativa, hai unhas distancias mínimas e xa che digo. Bueno, podes decir, si sabes algún caso concreto, olles, comentaslo a Rita e chamamos a Diputación que normalmente no, bueno, a veciñanza que me trasladou isto xa vos lo ten trasladado a vos. Poño vos, por exemplo, a avenida, o sea, no balneario, na plaza. Está farta de pedirvos o dos contedores. En Toscaña igual, é que hai un montón de rúas. Entón, bueno, e o contenedor máis cercano que hai dende Toscaña de papel, por exemplo, poño, ou de aceite ou de tal, dende Toscaña é a avenida do balneario. Ainda hai que camiñar para ir co bote do aceite, que tamén é unha pregunta repetida. Non sei se xa saben que pasou con os contenedores, se os repuxeron, se que vai a pasar. Esas eran as preguntas novas. E agora, en Alberto Vilanova, supoño que xa o viu, caeu un poste da luz, está ali encima do Carras así medio... Bueno, caeu non, está medio caído. Non sei se... Da luz ou de teléfonos? É de madeira, me parece, verdad? É de madeira, pero de teléfonos, os cables que ten colgados son importantes. Son de luz? Non sei, xa miro. En Alberto Vilanova, antes do... Na ponte. Vale, antes do centro de saúde. Sí, xusto. Ben, bueno, rogamos que se poden as árbores por enriba dos 2 metros, porque a xente que ten unha altura considerable... E xa poño, por exemplo, os que están aquí, pois, bueno, teñen serias dificultades para pasar por debaixo. E faltame unha pregunta. Que pasou cos 2/3 da Praza Maior? Esa poda brutal que lle fixeron os dous que están aí do principio. Dixeron que foi para poñer os altavoces dos herdeiros da Cruz, pero xa me parece, bueno, entonces un escándalo, non sei. Este brutal a... O
A brigada non foi, Non sei, entérome. Ben, entón, as repetidas. O dos contedores, non sei se xa saben algo, que a empresa que os puxo, se xa lle respostou porque os O quitou. aceite. Sí, perdón. É a Diputación, que é a Diputación a que os pon. É unha empresa que ten un convenio ca Diputación. Vale, está. Pero repúchose, vai... De feito, a ver, eles fíxose a pregunta, de feito, eles iban a mirar porque non... Non tiñan constancia. Retiraron todas, en todo o Non. retiraron, era o que está Que apunte ni que coja. en algúns sitios se retiraron e outros non. Vale. Pero, bueno, que cada vez hai máis uso, entón sería... Están, sabes, Vale. Que información nos poden dar sobre o expediente que se lle abriu á empresa que xestiona a piscina municipal ou está xestionando? Que información nos poden dar? Vale. Está aberto os días e os outros. Pero xa están liquidados, vai asumir o coste da outra empresa. No, digo, que a información toda que se nos pode dar. Que medidas adoptaron para mellorar a saúde do carballo da rotonda da Casa Azul? Que medidas se adoptaron para mellorar a saúde do carballo da rotonda da Casa Azul? Será un técnico, a ver se será afectado, me imagino que será podalo, pero eu creo sinceramente non lle vexo moito futuro. Non que entendo eu de eso, que algo... Bueno, o do lixo do balneario xa o comentei antes. Hai máis información sobre o centro de saúde? Bueno, mandaron xa o programa, temos unha reunión para a semana cos técnicos. E podemos ter acceso a toda esa información? Sí, vamos, ainda non redactaron o proxecto, están pensando en 3 alturas, están pensando nun edificio moi diáfono, con moita luz. Contarei o que me contan a próxima semana e... Hai outra pregunta que se fai á veciñaza do Carballiño e é se está en proxecto o novo centro de saúde, para que se gastaron tantos cartos nos monitores do centro de saúde, se total quedar valeiros. Xa, Ben, atoparon por fin a ubicación, un local adaptado para as DIFICA? escolleron un e, bueno, a mí non me parece así moi adecuado, pero é o que lles gustedes. Vale, bueno. Vale, Adolfo. Ben, vamos a ver. Perdona, pensei que rematar, dixo. No, dixo é a última. Iniciouse o expediente para retirar a medalla de ouro a Franco? No. Vale, listo. Ese é o broche. Sí. Sí, ahora rematei. Perdón. Grazas. Disculpa. Vamos a ver, fixose unha modificación de crédito de 55.000 euros para a partida de limpeza viaria e foise sacando mes a mes por 16.000 euros. Primeira pregunta, seguro que isto non supón un fraccionamento de contrato? Non, porque está adjudicado xa por 6 meses. Sí, agora vimos que se adjudicou por 6 meses por 93.000 euros, co cal sale a 15.500 euros por mes. Hai un operario máis, algo se podía mellorar, ainda non é moito, agora hai 5 en vez de 4, pero sigue saindo caro, 3.000 e pico euros operario, sigue saindo caro, pero bueno. Entonces, vostedes consideran que non hai fraccionamento de contrato, vale, aclarado. Non, digo, non hai por que dicir, sacouse ser dous, estaba o concurso aberto, sabes, para sacar os 6 meses. Vale. Bueno, o da piscina xa preguntou Sofía, non? A empresa, e a outra pregunta é, ao final, polo que sabemos, hubo que recurrir a outra empresa, a parte da xudicataria. Eso que custo vai ter un sobrecusto? E a outra empresa acepta o desconto? Fale co interventor antes de contratarse a outra empresa. Sí. E a outra empresa acepta o desconto sin problema, non vai haber complicación? Vale. Tema da páxina web, falábamos dos 15.000 euros e demais, está en mantemento, é dicir, na portada leva así meses. Sí. Pois é un problema, despois de tela pagado xa. Non, pagada non está ainda. Sí, pagada está. Sí, está pagada e xa está a factura aprobada nas obrigas de agosto, de julio. É máis un tema noso que da empresa, Bueno, pois desde que a empresa entregou non funcionou ben, cas eivas que tiña. Alcalde, vostede falou do asilo, saliu, deu unha rolda de prensa, iba a dar os papéis á prensa e verlos dar a nosa documentación. Sigue dicindo que no asilo non pasa nada? Depende a que se refira.
Hai conflictividade laboral no asilo? Hai. Hai sentenzas laborais que lle dan a razón ás traballadoras? Ou xa é un xuicio, non o sei. No, pero xa hubo outras de atrás. Hubo que lle reconocer que non se lle pagaban debidamente os domingos e festivos, por exemplo. Non, pode ser, non digo que non. Non, digo eu. Non digo que non. Onte ainda estuve falando con Anxo da Ciga e estuve contando algunhas cousas, efectivamente. Bueno, o mellor ten que dar outra roda de prensa en breve para rectificar a anterior. Non, eu antes o dixen, reconocí sempre a conflictividade laboral, en ningún momento o dixen, que non la houbera. Pero defendeu a xestión da dirección, que é a que está provocando conflictividade laboral. A xestión do patronato, que é diferente. Que foi quen nombrou a directora? Bueno, unha parte do patronato, sí. Non, dixo usted aquí un día que vostede participara no nomeamento da directora, dixo en pleno alcalde. Eu só me remito ás cousas que vostede di públicamente, non inventa nada. Vale, pero xa lle digo que si hai problemas laborais e... Bueno, pois a ver se o patronato toma nota e tenta resolvelos. Mire, deuse traslado, como se acordou o resto de concellos da comarca, do acordo que se tomou aquí en pleno para loitar polo enlace da A56 coa AG53? Si, fomos xa cos alcaldes de CEA. Pero deuse traslado? Cando? Tuve unha reunión co subdelegado e con eles. Vale, porque eu teño aquí un acta do Concello de Piñor, un acta, donde o alcalde de Piñor di que non lle comunicaron nada como Concello. Como si veu comigo a reunión. Vale, pero... que non lle comunicaron nada a subdelegación? Non lle comunicaron o acordo tomado no Concello do Carballiño. Non se lle comunicou oficialmente, polo menos ao Concello de Piñor. Comunicouselle, porque de feito non sei o resto. Pero vamos a ver, aquí o acordo era dar traslado do acordo oficialmente polos cauces que hai que darlos. Que vostede vai a unha reunión co alcalde é fantástico, pero ten que quedar constancia de que aquí se tomou un acordo e que se lle dá traslado aos concellos. Non o decimos nós, digo o alcalde de Piñor. Vale, Rúa Ourense. Creo que dixo na radio que ahora xa vai para o vindeiro mandato. Non. Non dixo vostede na radio así? Vale, pois entonces... Está equivocado. Entonces, vai viento en popa e pronto habrá noticias. Bien. E a Casa da Xuventude? Vai vento en popa? A Casa da Xuventude non hai noticias, eso non vai vento en popa. Vale. Que tal leva o vento de cola ou o poste de Curros Enríquez? Pois seguimos traballando no tema. Aí xa yo expliquei varias veces, aí o problema é que o que tiña que facer a solicitude fixo a nome do Concello e estamos arreglando eso. Sí, pero terá que se poder solucionar o problema de alguna maneira. A min dame igual xa vostede de particular ou outro, o problema é que hai un poste feísimo no medio dunha rúa peonil e que impide a accesibilidade. E levamos 3 anos preguntando por isto. E pode ter a constancia que é un tema que lle teño encargado ao concelleiro Sotelo, que está chamandos todos os meses e aburrido de chamalos. Bueno, pois... porque dá a sensación que Fenosa en Aguisar ainda non fixo nada, non? Tampouco. Hai unha orde do Concello. Mandouse a orden, ademais. Claro, pero hai que velar despois porque a cumplan. No, igual os hai que levar a xudgar. Bueno, pois a eso me refiro con as dúas cousas. Cámaras de seguridade do entorno da Alameda? Sí. Sí, que vanse poñer en marcha, non? Sí, vanse poñer en marcha. Esta pregunta levo facendo todos os plenos absolutamente desde fai 3 anos e medio. E sempre me respostan o mismo. Vanse poñer en marcha, é verdade. Porque montada estaban, eso era darlle un botón. Vanse poñer en marcha que non sabe cando, claro. Bueno, cando lle pareza. Mire, a devolución das tasas das escolas municipais, dos importes cobrados durante a pandemia, que tamén hai un acordo tomado aquí. Penso que sí, iniciar o seu expediente, pero non sabemos se avanzou. A tesorera, vamos, eu penso que sí. En que mans está? Porque o técnico de deportes que o levaba xa non está, non? Non, a tesorería. Polo menos 2 meses. Sí. Sí, xa quedou feito. A legalización dos verquidos da EDAR? Bueno, pois vai ahora, si no que aprobamos hoxe. Ao final, é que ten que ver o que aprobamos hoxe cos verquidos da EDAR? Porque non teñamos nin permiso para verdequeros. Pero hoxe o que aprobamos foi mancomunar a captación. Abastecemento e verquido. A captación aprobamos hoxe. E verquido. Vais a mancomunar con Maside o verquido tamén? Claro, porque ten que ir, claro. Vale. Entonces, todo o que nos dixo antes de que xa estaba todo mandado e todo na hidrográfica? Non, está, os estudios técnicos sí, a todos, xa se mandou todo. Mire, despois de pagar aquela multa de 240.000 euros que vostede nos dixo aquí que se ia presentar un contencioso, presentouse ese contencioso? Teño que mirar. Asegurounos aquí que iba a ir a un contencioso. Nós xa dicíamos que estaba fora de prazo, pero bueno. A Rúa Testeiro, por que non se arranxou cando se fixeron as outras dos 4 camiños? E vaise facer? Non se arranxou a... É que non sei se lembran. A do Manxares? A do Manxares é a Serra Martiñá. A Serra Martiñá non se arranxou porque parou as obras a DIF por non ter o permiso. Sí. E solicitamos o permiso para a Rúa Testeiro. Na Rúa Testeiro hai algún problemiña máis.
xa lles comentarei. Vale, pero bueno, ali hai varios edificios, hai garaxes, e aquele é o campo de Minas. Está feito o proxecto, está avaliado económicamente 97.000 euros, vai todo novo, pero bueno, hai algún problema máis que... Vale, xa nos contará. O paso de peóns de Fernández Pousa? Non acaban de ver, aí, a pintura é... Pero ten que haber algo, é dicir, non pode ser que remate a beira rúa e haxa que botarse a carretera. Non pode ser. Claro, pero teñen que dar unha solución, Manolo. O que non pode ser é que acabe a beira rúa e haxa que botarse a calle, eso non pode ser. A solución ten que ter de algún tipo. No, aí... Entonces, claro, non ve, pero se non enganchan as dúas... Se non hai unha solución mellor, claro, pero a falta dunha solución mellor. Eu sei unha solución mellor, calquera que sexa. Que non se, a nos queixanse nos peóns deso, sobre todo de noite, non hai moita visibilidade, acabas a rúa, hai que botarse a carretera, sí ou sí. Entonces, bueno, xa comentamos antes, os informes de liquidación da empresa de recadación, 19, 20 e 21. Penso que están xa todos entregados, Andaba Luis e Monse ultimando pequenos detalles. Cando poidan facilítenos los pagan, por favor. O novo contrato da auga, como vai? Ben, onte penso que se axudicou, non? Non sei se se requiriu alguna... máis ou menos. E a Rita, onte quedou axudicado a redacción dos pliegos, non? Da auga. Ou solicitouse información, ou... Sí, e agora pasamos a outra fase. Tiene que presentar lo que es la solvencia. Pero entonces xa hai unha adjudicataria. Quen se adjudicaron? Sí, pero bueno, cal foi a empresa? de Valladolid. Un de Valladolid. Fixose requerimiento de solvencia técnica. Sí, claro, bueno, normal. Pero entonces os adjudicatarios son un de Valladolid, non? Vale. Penso que sí. Bien. A ver, que ese nombre lo digo. Sí, se o tes. Home, estaban nos decretos as empresas, pero... No, está colgado, sí. Vale. Alcalde, vostede díxonos que en Mouriz estaban todos contentísimos que se asfaltara todo, pero nosos veciños siguen nos transmitindo que quedaron partes importantes do pobo moi habitadas sin asfaltar. Bueno, quedou unha parte a baixada que se asfaltou fai 4 anos ou 5 e, bueno, daremoslle o que pasa que sabes que a xente ao asfaltar en quente a pedra non lle gusta nada. Xa, por eso, pero bueno, eu transmitinlle... Nós temos o noso planning de actuacións, onde hai aldeas nas que non se dá nin entrado, a Rosa sufre ou recibe as queixas dos veciños e, bueno, vamos ir pouco a pouco, farase e... Sí, non, digo eu que son de Zafra. Mire, o tema da Rúa Margarita Taboada tamén é un clamor, non? O fondo do Garriga, detrás da Plaza de Bastos. Fixo o Sergio Proxecto, leva a ver as rúas de pedra, bueno, cámbiase basicamente todo o que é o saneamento, danse conta que hai un problema de que afunde no fondo e asfaltado. É unha obra que vai a 48.000 euros e que saldrá pronto a licitación. Tema estación de autobuses, agora que saíron dicindo que hai un 30% máis de viaxeiros, cousa que evidencia que se apoia o transporte público pode ser moi útil e ter moito tirón. Siguen pensando en... O sea, fixose algunha xestión para que o edificio da estación sexa intermodal e non os pendellos? Fixose a xestión para a taquilla, como xa lle dixen outra vez. Saben que o proxecto quedou deserto, o de construir a Marquesina, por incremento de prezos, dende que se fixo o proxecto ata que se adxudicou, e está nesa fase. Vale. Tema de saneamento de Bagarelas, alcalde. Levamos tamén moito tempo con isto, non se ven avances. Depende? Executa a Diputación, nós pagamos a Diputación. Vai nos plans provinciais, vale. Si, é un tema que, a dicir, fan eles todo. Nos deste ano, nos de 2022? Si, era unha cousa pequena. Vale. Plans de seguridade da Estrada de Ribadavia, 25 de xullo, Avenida Compostela. Bueno, Ribadavia e Avenida Compostela xa fixaron pintaron unha parte e melloraron a seguridade, e a Estrada de Ribadavia solicitei unha reunión pois para abordar tamén o que era a proposta de collela para nós e mellorar as rúas, etc. Vale. As datas dos órganos colexiados para este mes de outubro? Sí, penso que sí. Vamos a ver, Eugenia non está por cuestións persoais o 21 e o 24, co cal o 22 ou 23, vale? O pleno. O pleno. E as outras xa vos vou dicindo. Esa, domingo. Bueno, pois logo non. Bueno, logo será o 25, Luz, o martes, vale? Martes 25.
Digo, vamos a ver, están acabando co tema das ordenanzas, vale? Xa para dárbolas canto antes e tratar de cumplir, se non son os 20, polo menos os 15 días, vale? Xa hai que vir un domingo tamén se ven, non pasa nada. Vale. O acceso ao parque empresarial dentro do campo da feira está nun estado horrible. Está previsto xa. Solicitamos unha axuda á Consellería que suele darnos, o que é a Consellería de Industria para parques industriales, xa nos leva dado varias. No caso de que nos la denegaran, pois faríamoslo con medios propios. Vale, a seguinte pregunta é inevitable. Sobre a estación de autobuses, vostede mesmo manifestou en varias ocasións que o sitio non lle gusta. Sei que a idea non se van valorar alternativas? Bueno, hai que ver o proxecto e depois hai que opinar. Ben, bueno, xa pedimos varias veces explicación sobre a invasión dun solar municipal fronte ao instituto por parte dunhos particulares que fan un peche e pechan parte dunha propiedade de outros particulares e parte dunha propiedade do Concello. Que nos pode contar ao respecto? Están para resolver as alegacións o equipo técnico e para entregar un par de documentos que tiveron que ir buscar a nave de arriba e que polo que me dixo Gerardo xa os tiña para un localizado e outro andaba detrás dele. Bueno, vamos a ver, este tema por algunha das partes xa está no xulgado por a parte dos particulares. O Concello foi requerido en algún momento para... Penso que non, non? O Concello non foi requerido en ningún momento para personarse de alguna maneira, para defender, porque o propio técnico municipal, dende fai un ano e medio, máis ou menos... Eu non teño constancia. Vale, pero sí, alcalde, pero hai un problema, que sí que chegou unha notificación do xulgado a este Concello. Pois non sei. Volvemos a estar como das notificacións que non aparecen. É gravísimo que chegue unha notificación do xulgado e ninguén teña constancia. Non debía estar Eugenia neste caso, pero hai unha notificación e o acuse de recibo está no xulgado recibida o 15 do 9 de 2021 a 1 da tarde. E o acuse de recibo está no xulgado. Díxoselle a este Concello que como afectado pola invasión dunha propiedade se personara para defender os intereses dos veciños do Carballiño, polo que se omitiuse. Está no xulgado número 1 do Carballiño e o procedemento, se quere máis datos, é o 364/2020. Alcalde, díxenlle varias veces que se preocupara por este tema porque vostede tuvo que delegar a competencia noutro concelleiro porque ten unha implicación personal importantísima neste tema. E non quero entrar en detalles xa familiares nin demais, pero é que nos vai obligar a final porque parece que está tomando o tema. Coña, vamos a ver, o sea, invaden uns particulares cun peche un solar municipal, sí? Está claro, dio o técnico do Concello, vai ali e fai un informe, di efectivamente se está invadindo a propiedade municipal. Vostedes non fan nada, nin se dirixen a nadie, nin fan nada, porque hai uns particulares que o denuncian e que denuncian que tamén se está invadindo deles. Resulta que, como digo, vostede ten afectación persoal na cuestión. E lonxe de estar pendiente do tema e mirar de resolvelo, vostede delega a competencia noutro concelleiro que non sei se é consciente do lío que se está montando con este tema, non sei se é consciente, e resulta que nin chega a notificación do xulgado, nin saben que existe unha notificación do xulgado. Alcalde, dixen yo... Non teño constancia, digo yo. Bueno, pero iso é un problema. Se vostede como alcalde non ten constancia, estando implicado con os dous lados, alcalde, como non se preocupa máis deste tema? Temos que pensar mal. Temos que pensar que non está defendendo os intereses do Carballiño, está defendendo outros. Porque é o que parece. É o que parece. Deixaron caducar o expediente, señor alcalde. Sí. Ou como que non? Señora secretaria, caducou o expediente, verdade? Deixouse caducar e hubo que abrir un novo ante a insistencia dos particulares? Sí. E co informe do técnico que refrenda por segunda vez para resolver as alegacións que vostede di que están sen resolver que se está invadindo unha propiedade municipal. É que é un tema gravísimo. É un tema gravísimo. Bueno. Gracias, Adolfo. Non, quédame 3 novas. Quen é o responsable do peche do Departamento de Orientación Laboral? Bueno, 3 non, son 6. Básicamente os informes de intervención e de secretaría. Vale, o informe de intervención que eu vin di que claro, que non se pode contratar funcionarios interinos para postos que non están na RPT. Claro, pero é que fai 2 anos, estando o mismo interventor, a esas mismas persoas contratáronse como funcionarios interinos para o mismo programa non estando na RPT. E logo aquí que hai? Un criterio á carta? Hai un criterio dependendo de quen sexa a persoa ou como é? Porque isto está a costar unha pasta en indemnizacións. Minto cando digo que fai 2 anos e pico ou 3 se aplicou o criterio exactamente contrario. A pregunta cal é? A pregunta é quen é o responsable do peche do Departamento de Orientación Laboral e cal é o criterio. O criterio son os informes técnicos, xa digo, e o responsable, pois... Pois os técnicos van ter un problema que van ter que explicar se cada vez informan diferente. Se cada vez informan diferente van ter un problema. Pero bueno, hai 2 facturas pagadas a unha persoa que non sei ni moi ben a que se dedica, pero curiosamente está vinculado ao PSOE da Guarda.
por 5.000 euros. Da Guarda, o PSOE da Guarda. Unha persoa que se lle pagaron 2 facturas por importe de 5.000 euros. Claro, se non me dices que son... Teño nome, pero non sei que me dá dar o nome aquí. Pero dame un privado, digo. Pois dou o nome en privado e xa me explicará que son, porque... De que ha ido, de cada vez cultura... é de tema de recursos humanos. Vale, pois... Dame, xa me contará, porque é que estamos empezando non... a ver que cada vez que se tira dun nome que aparece nas facturas ten un vínculo Non teño directo. constancia, xa se digo. Hai unha empresa que se contratou para comunicación e redes durante o verán, os vínculos co PSOE tampouco os coñecen, tamén están aí. Bueno, quédame xa, agora sí que acabo. Bo día familia, hai que ser dos solicitantes de xente que se quedou fora. Eso sigue en precario, cando se vai resolver? Xa está resolto. Está resolto, pero ainda está a empresa en precario, non está Sí, no, adjudicada. pero está resolto, xa está adjudicada, creo que lle falta, non? Ya está. Faltabanlle, requirironlle documentación. Xa entregou. Vale, dixeronme que estes días falaron con vostede por o tema da auga de Paciños, como se vai resolver ese problema? Vamos a tratar de levarlle a traída, porque é a única maneira de resolverlo. E logo que teñan 3 traídas ou 4 que repartan como que. Que escollan. Vale, xa para rematar o tema do Tribunal Administrativo, bueno, do Tribunal de Contratación Administrativa, que mandou paralizar o expediente de... Diu a razón ao Concello. Ao final, diu a razón ao Concello. Xa está resolto. Vale, pois era para preguntar, porque como non explicaron nada e sabemos que pasou... Vale. Ricardo, por favor. Listo. Sí, tema do baixo do edificio Corral. Fíxose algo desde que se aprobou a moción? Sí, mandouselle a documentación que a solicitou, a que había aquí, o propietario, e en breve, bueno, pois, ou a ocupamos ou xulgado. Pero como non me entendo. Pideu a documentación que tiñamos aquí todo. Que o propietario? Sí. Pero o propietario non é o Concello. Bueno, Castro Vanga. Vale. Bueno, sí. Perdón. Vale. No, Perdón. Estaba... Sí, o que paga o IBI. Vale, sí, mandose a documentación. Vale. Un campo prudencial e... Pero creo que quedamos outro día, que o que falamos outro día é que o Concello tiña as chaves e podía entrar ali, o sea, non, é así, ou non? Entendo que sí, non, Eugenio? Non sei. O acordo, non digo, aquí se dixo no pleno, efectivamente. Sí. Bueno, tamén se acordara facer un estudio sobre os pasos de peos e outro sobre a accesibilidade. Fíxose algo, era tanto no casco como no rural, que se fixo? Empezouse cos peóns, fíxose todo o que a 25 de xullo, a travesía hacia Toscaña, fíxose en colaboración que a Xunta todo o que é a accesibilidade á piscina, o Paco Chao, vale? E logo, bueno, rebaixas en todas as obras que se van fazer. É que pregunto precisamente por eso, porque o tema da accesibilidade vexo que nas obras novas que non se está... Non, pero estáse... Por exemplo, ahora vai a carreira e vai Flores e queren ver, olles... No, digo... Non, pero que dicir que se agradece incluso, olles, que vayan a Xunto Sergio, sabes, que deixame ver como tes o tema das aceras ou o vosso concellal que controla de obras, olles, non é malo, porque ven máis 4 ollos que 2. No, xa che digo que parece a veces imposible dizer onde puxeron esta señal que está impedindo o paso en silla de rodas cando podes poñer por unha esquina ou por outra, non? Efectivamente. Hai que ter un pouco de cuidado con esas cousas. Sobre a campaña de empadronamento, que tamén se acordara facer, fixose algo? Bueno, sí, estuvamos mirando distintas ordenanzas, estaremos preparando un borrador que lle pasaremos, incluímos algunhas das súas e eu creo que ahora que as ordenanzas é o momento de tomar esas medidas que bueno, quedarse para despois do verao, se non recordo mal. Quedarse en facer despois do verao. Sí, xa despois do verao xa vamos... Mirastes tamén o tema de fomento do lugar de vivenda, era unha das cuestións da moción, e se o Concello de Carballiño vaise meter en algún plan destes que está sacando a Xunta, do lugar de vivendas. Dodeira, dime. No, perdón. No, digo, é a mesma pregunta. Na campaña de empadronamento, unha das cousas que propuñamos era o tema de vivenda, de meterse nos plans da Xunta que fomentaban o aluguer. Digo, tendes conocimiento, non vos olvides deso porque é importante. Sabes que saliu unha liña, pero non é para concellos, é para inmobiliarias, para promotores. Digo, que hai que estar pendente deso. Para meternos, efectivamente. Vale. A tramitación da solicitude á Xunta da carretera de Ribadavia. Xa se solicitou esa reunión que che dixen e
e vamos a ver... Digo para recordarcho que me vas contando cada vez, porque vamos variando. O sea, que ten rematado o proxecto prácticamente. É que me leva dicindo que ten rematado o proxecto prácticamente, isto levamos máis dun ano. Claro, levamos máis dun ano, prácticamente non estará rematado e despois leva un ano en rematalo. Digo, se está rematado, se llevades propoñer, cal é o plan que llevades propoñer de modificacións antes de pedir a cesión? As rúas, todo o que é auga, todo o que, bueno, o que se necesita. Dadas vos conta que ali está fundindo a carretera, a nivel, bueno, o saneamento é moi malo, é moi vello, hai problemas incluso de inundacións de baixos, entón sería basicamente o saneamento, abastecemento de as rúas, luz e seguridade, que é o que pide a xente, seguridade sobre todo. A investigación da propiedade da Eira. Da Eira de que está detrás do CAPI. Estamos, mira, no plano xeral da ordenación urbana aparece como municipal, no catastro do 71 tamén, pero non aparece no inventario, co cual, bueno, o único que queda pois... Non, pero eso xa o que dicíamos na moción que fai ano e pico, eso xa o que sabíamos. O que habíamos proposto é que se iniciara un expediente de investigación, habíamos falado con Nacho de facer un expediente de investigación, sacar un anuncio, decir se alguén estaba interesado ou non en reclamar esa propiedade porque existían dudas, porque efectivamente no catastro estaba como público. Como público. Claro, claro, o plan xeral neso pouco importa, pero digo, no catastro está como público, decir, oye, sabemos que existe isto, está alguén interesado en tirar para diante, porque sabemos que eso probablemente sea particular, pero tamén sabemos que os donos probablemente non teñan ningún interés. Claro, habíamos falado de que se era particular o que procedía era pechala, requería os propietarios para que tuveran aquilo en condicións, claro. Vale, entón unha cousa ou outra. Vale. Por que 2 semanas despois de que se foran as atraccións da pista roxa seguen sen colocar as canastas de baloncesto? Colocaron nas onte? Sí. É porque tardaron 2 semanas, cando nós fixemos a pregunta ao día seguinte xa van. Digo, a veces as preguntas da oposición axudan. Oye, pois sí, é unha cousa... É unha cousa... Tamén houve fair, non sabes? A festa da cerveza do Alenteiro tamén atrasou... Pero pasou moito tempo, entendes? Para unha semana... Onte puxeron as canastas pola mañá e pola tarde estaban xogando ali os rapaces. Digo, unha zona pola que paso, non? Home, tende un pouco de sensibilidade poñelas inmediatamente porque a xente que vai ali agradece. Vamos a ver, a ordenanza de terrazas exixe que se poña unha placa con número de sillas e de mesas que se autorizan. Que pasa con eso? Vaise facer, non se vai facer? Sabes que relaxamos un pouco as medidas con o tema da pandemia, todo eso, bueno, hai que facelo xa. Entón, bueno, estamos traballando e faremos. A última vez dixera Rosa que xa tiña desas placas, non? Sí, as placas sí, pero non as puxemos por... Bueno, pediron todos un pouco de clemencia. Que sí, que eu entendo eso. É que estou vendo aquí algunha licencia que viña nas ordenanzas e dice sempre que este instalada a terraza deberá estar ben visible dentro do exterior o documento ou placa en que constan os extremos fundamentais. E isto é do outro día. Entón, digo, se non o vades exigir, cambiamos a ordenanza e decidelle a xente que non... Claro, xo sei... Fixamos a mão un pouco, levantamos a mão por agora hai que mirar o que se fai. Se queredes perpetuar esta situación de que, o que sea, claro, pero tú decidiu a todo o mundo, porque hai xente que sigue cumplindo as normas e hai xente que non a cumple en absoluto. Entón, bueno, conviría aclarar as cousas, é que todo o mundo se rexira polo mismo, porque senón parece que un pode ter 50 e outro pode só ter 2, non? Sí, vale. O tema do semáforo en Conde Vallellano que preguntamos non sei cantas veces, é dicir que tienes un presuposto de 24.000 que iba a salir de licitación, que eu sepa non saliu nada. Xa está, prácticamente. Xa está? O semáforo non... Xa ten Diego, xa non que meter, vamos. Pero que está o que? O pliego. O pliego, sí. Sergio xa fixo o proxecto e hai que meterlo, pero hai o ataque que hai, contratación. Home, pero xa non sei cantas veces preguntamos eso e a resposta sempre é a mesma, non? Non se llegou a modificar que se apagara e se encendiera e eso. Bueno, as pistas de tenis. A primeira vez que preguntamos por isto, que teño que ir recopilando, foi en setembro do ano 21. Por as pistas de tenis que dixemos que había deficiencias en canto a eso. Que se iba a mirar, non é un rayiña, era a cousa bastante máis grave, que era que quedaban charcos na que se... Sí, había.
Básicamente era unha rotura, non? Que máis... Tampouco ves exactamente... Xa, home, pero bueno. Lo de la pintura. Sí, están nos dicindo que xa que non se arreglan, que están vendo que non se arreglan, porque claro, falamos dun ano e un mes, non, de que falamos isto, que se mira a posibilidade de botarlle unha pintura destas, supoño que é de caucho ou algo por estilo, non sei se é exactamente de caucho, que fai que tapa todos estes buratos e impide que se acumula agua cando chove. E tamén lles parece moi importante o tema de poñer algún toldo que tape o sol porque impide xogar en determinadas... Sí. Unha valla, sí. Eu de verdad que non xogo tenis. Con Nadal, xogo o sol, pero aí non vamos poder darnos na cabeza. Na cabeza non, nos ollos. Que non os deixen xogar polos ollos, entendo eu. Pareceme bastante razonable o tema, sí. Ben, fai máis de 2 anos que se aprobou unha moción. No, pero está ben dicirlo a xente, está ben dicirlo a xente que non se vai poñer, porque claro, a nos lévanos dicindo que si se iba a poñer e que lle dixera o Concello que si iba a poñer algo que tapara o sol desde o principio. Está ben dicirlle, mira, non perdades o tempo que non vos lo poñen. Non sei, comigo non falaron. Claro, bueno. Xa fai máis de 2 anos que se aprobou unha moción para facer un regulamento de uso de espacios culturais e deportivos. O de culturais xa se fixo, penso. Como que de cultura? Da biblioteca, fixo un reglamento de biblioteca, exclusivamente. E o que preguntamos aquí xa é concretamente, mira, xa vemos que non o facedes. Que dice que está Estás casi facendo? acabado. No, estaba Miguel, estaba Miguel. Sí, por favor. Que acabado. Sí, non acabamos, depois falamos. Contesta, bueno, quero dicir, a pregunta está aí. Está dolo facendo ou queredes que vos traíamos nós unha proposta feita? Home, se traes unha proposta tamén se agradece, pero estamos facendo. Bien, ahora preguntas novas. Bueno, íbamos preguntar sobre a Galiña Azul. A Galiña Azul, por fin, vemos que se arranxa. Supoño que eso é recoñecer que o Concello era o responsable deso, que levábamos non sei canto tempo con esa historia. Non. É a caridade. Arránxase, nós do que lle pagamos non lle vamos pagar cando queran cobrar. Bien, vale. Xa lle retemos nós. Moi ben. No, digo... é un cantado, No, pero digo... É un cantado que o Concello de Traballo gasta o menos posible. Se vos considerades que eso non é responsabilidade do Concello, perfecto. No, se o reconoceron eles. Reconoceron eles, e temos suscritos, se o queres ver, vamos. Sí, gustaríame despois verlo, sí. Efectivamente, o que nos fan sabes que lle pagamos un tanto por alumno. 3.000 euros. Ano alumno, sí. No, descóntase. Efectivamente. 3.000 euros por ano e alumno, se asumides o mantenimiento. Desconta. Non, 4.500 é o que queda, me parece. Bueno, é cuestión de verlo. Vale, igual, sí. Sí, unha cantidad. Sí. Si hai que pedírselo a la Xunta, se le pide. O tema de María Teresa Miras Portugal. Fixose algo? Fixo nada? O que? Recabamos xa, preparamos o que é o currículum vitae, os méritos, todo eso, e, bueno, ahora é un tema máis de... Pero vais a medalla de ouro, vais a poñer unha calle, digo, porque está sin definir isto. Medalla de ouro foi o que acordamos, Acorda, medalla de ouro. A calle acordamos a Penso que dixeres que a medalla de ouro a título póstumo non podía ser. Me parece que estaba no reglamento, non o sei. É cuestión de miralo, pero bueno, algún día. A medalla de ouro non pode ser a título póstumo. Creo recordar que dixerades eso, que dixerades vos. A verdad que non... Non miramos, no da Diputación. Aprobamos un reglamento, sí. Aprobamos un reglamento que falaba deso de... Ou a medalla de ouro podía se lle dar e o fillo predilecto non, algo por estilo. Algo había, sí. Bueno, hai que revisar eso, o regulamento. Que pasou coa Feira do Stock? Porque parece que hubo un conflito de calendario entre a Feira do Stock e a festa venezolana. É posible? Bueno, que nos dixeron. Penso que foron os días distintos. No, Ricardo, foron días distintos porque se non... No, claro que foron... Efectivamente. Claro, pero eu creo que estaba comprometido, ou polo menos esperaban. Non falo da Feira da Cerveza, falo da Feira Venezolana, da Festa Venezolana e a Feira do Stock. As dúas cousas, sí. Xa che digo, é o que me din, penso que ainda onte, bueno, falamos dese tema. Bueno, temos queixas dos veciños polo estado da carretera que vai da Sagra a Fraga. Sí, vale. Con razón. Sí, con razón. Entendo que se... Que lle come o lle quita o son a rosa, porque realmente era típica que foi quedando, non se lle tocou en 30 anos, tamén non había veciños, hai que dicilo.
empezou a haber veciños fai 3 anos ou 4. Sí, un pouco máis. Xente nova, Sí, foi... sí, bueno. A verdad que sí, non, somos conscientes e a concelleira xa foi... Creo que existía un compromiso para facelo en setembro deste ano e facelo neste exercicio, que non se retrasou. Penso que é un tema co que hai que ter un pouco, bueno, de atención. Preguntamos xa varias veces por as placas dos vados. Sigo vendo placas antigas de vados e quería saber se son legais, se se pode aparcar ou non, se o Concello os vai mandar retirar ou vai deixar. Estánse, é máis, sacouse unha foto a cada portal e están, vamos, que para que van por rúas e portal, pero se te fixaran moitas que xa cambiaron, e moitos sitios onde non había, que había a vella, que puxaron a nova. Sí, pero xa levamos 2 anos tamén con isto, Non, pero de todos modos, quero dicir, é un tema que direi a Sotelo que che comunique. Bien. Como está o tema. Ben, falastes de un posible convenio con Adif para o tema da cesión da estación do tren. E falo da estación do tren, quero dicir... Do baixo. Non, falábamos de todo o edificio incluso. Faláramos nun primeiro momento de todo o edificio, tanto para facer esa función de intermodal como para servicios municipais. Como está eso? Desde momento estamos co baixo. Co hall e ca taquilla. Pero estades co baixo con que? Facendo que? Co hall e coa taquilla solamente? A taquilla e o baixo, todo. Para levar o que... Hai oficinas, quero dicir, tamén hai unha parte de oficinas que... Quedamos ca xunta para que o home que está ali na tal pase para ali, informe. Bueno, este tema tratouse antes, que é o céspede artificial na Uceira, que está en mal estado, e que, ademais... o que procede parece que é a sustitución, que xa non ten máis arreglo, non? Bien, bueno, o contrato de concesión con Viacua, por certo, temos por aquí, cal é a empresa que é Geprecon. A pregunta é, isto todavía está sin adxudicar, me parece que onte ou antes de onte abrironse as plicas, falta por... A solvencia técnica. A solvencia técnica e despois a adxudicación. Claro. A partir de aí, ten 5 meses para redactar os pregos, me parece que é así, e é un ano para a execución completa do contrato. Pero creo que se valoraba a reducción de tempo, non sei se é o mellor fixoso. Xa, home, pero estamos a principio de outubro, o que vai ser imposible é que este adxudicado dentro dos prazos das prórrogas sucesivas, que levámoslo dicindo, penso que desde o ano 19, mirade que acaba o contrato, e ahora xa temos, home, definitivamente que vai ser imposible facelo, vai quedar o contrato en precario, sodes conscientes, home, a partir de 1 de xaneiro estará en precario, non? Digo, por as prórrogas que vimos. Sí. Entendo. Ben, que vai pasar? Que vai pasar co que se llamou nesta empresa? Digo porque tuvemos este mesmo asunto co tema da axuda no fogar. Os informes do interventor e do secretario naquele momento decían que non se pode revisar en absoluto os prezos, unha vez que pasa a estar en precario. Cal vai ser a situación? Tendes algo previsto? Sabedes que vai pasar? Ou que se baixe, Dios, Se non se pode, non se revisa, que así non sube. Non sei, teño que verlo, comento. Dígoche porque vamos a estar nun problema serio. Pregúntamos, Adolfo, por as cámaras de Alameda, se poden poñer en funcionamento, xa dixeches que se iban poñer en funcionamento, pero a mí o que me chama a atención é que se colocaron unhas bandas para reducir a velocidade na calle Norte, non? Se non me equivoco. Calle Norte, sí. Calle Norte, bueno, solamente se entra pola Alameda. No, calle Norte... Non, ese é onde é perdido, en Flores tamén. Sí, en Flores tamén, sí. Pero digo, que me extraña que estando prohibida a circulación, máis que pos vehículos que están ali, é que se vai poñer en funcionamento, por fin, as cámaras, como me dis, que se coloquen unhas bandas para reducir a velocidade. Parece que non é compatible con o outro. Pediron a xente porque non activas a cámara. Non pasaran os veciños, non había ese problema. Os coches van pasar igual, os residentes, os taxis. Xa, pero digo, sodes capaces de levar unha actuación dese tipo, que hai que comprar unhas bandas e instalar as alías, non sodes capaces de darlle un botón. Non parece que teña moita lógica, ou que polo menos vallades na dirección de facer. Pregunta, Ricardo, solo, pregunta e non te contestes, senón non acabamos máis. Tens razón. Vamos a ver, varios veciños, isto é un ruego, varios veciños nos comunican dunha pérdida de agua potable que se perde do alcantarillao na esquina da rúa Serra Martiñá coa rúa Telleira. Tendes conocimento deso? Rúa Martiñá coa... sabes? Rúa Martiñá, sí. Parece que ali, pois mandade a alguén porque polo visto está perdendo aquelo agua. O Concello ten solicitado a DIF que repoña, pregunto, o Concello teño solicitado a DIF que repoña as frecuencias de tres hasta Ourense previos á pandemia. Solicitastes algo últimamente? A Renfe, sí. Sí, a Renfe, efectivamente. É que non é a DIF. Sí, a DIF é outro, sí.
Solicitaste algo? Falaste con ellos? Sí. E por último, xa preguntou Sofía, me parece, con Toscaña, os problemas que hai coa auga. Creo que vos comprometistes cos veciños a telo reparado tamén durante este ano. Entendo que non. Tendes algo previsto? Eu me comprometí con ningún veciño. Creo que tendes unha reunión prevista para dentro dunha semana cos veciños. A obra, Tendes unha reunión prevista cos veciños para a semana que ven, sí. Sí, eso sí. Digo, a obra, vamos a ver, o problema gordo, o que a urbanización está ben. En que sentido? Que son tuberías novas e tal. O problema é cando lle meten a presión para chegar arriba, que suele romper en Toscaña, todo o que é Toscaña, a Toscaña de sempre, na carretera de Astureses, hacia os chaler de, sabes? O problema é aí, vale? É o que temos que arreglar. Pero o problema é reiterado. Sí. Non, Sofía, é Uralita. É de fai 40 anos, eso, eu creo que o fixo o pai do Arquimiro, ou non sei se o pai do Ricardo, mira o que che digo. Va a ser culpa del... Non, é culpa del, pero, para que vos fagades unha idea. Naquele momento sería a última tecnología. Era a última tecnología, si na zona de Meseo estamos cambiando ese tipo de... Sí, Uralita, que se vai chamando. Levantamos a sesión, vale? Nada máis. Veña.